Polo tanto, sexan benvidos a esta nova edición, a esta nova entrega de Contrastes en Canal Rías Baixas, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, dende o auditorio principal, onde hoxe convocamos e reunimos a 4 personas para falar a propósito de eso que casi formulábamos como aquel título de aquela película de Salvemos o Soldado Ryan, ou algo así parecido. Neste caso sería Salvemos o comercio de proximidade. Hai datos moi preocupantes que queremos analizar cos nosos invitados de hoxe, que paso a presentar de inmediato. Son Anabel Gulías, que tal, Anabel? Benvida unha vez máis. Moitas grazas. Concelleira de Promoción da Cidade de Pontevedra e responsable precisamente dunha área moi sensible aos efectos que nos atinxe o debate de hoxe. O seu carón está Pablo Fernández. Que tal, Pablo? Como estás? Benvido. Moitas grazas. Emprendedor, un home versado precisamente unha faciana moi importante do problema que estaremos a tratar, que é as redes, internet, e presidente de AGE Pontevedra, Asociación de Xoves Empresarios de Pontevedra. Sigo. Outro dirixente, outro directivo empresarial de hai tempo e que é noticia nestes días e non precisamente por unha boa nova, sino máis ben todo o contrario. Estamos a falar de Ernesto Filgueira. Como estás, Hola, Ernesto? boas. Benvido. Moitísimas grazas por estar aquí connosco. He de confesar que, de algún xeito, cando leín as súas declaracións anunciando o inminente peche, o próximo peche, máis exactamente, do seu establecemento, un establecemento familiar de Pontevedra de hai moitísimo tempo, nese momento, nese día, nese intre, tiven a idea de que tiña que falar algún día deste asunto e que ti tenías que estar neste debate. Así que moitísimas grazas por estar aquí connosco. Directivo e fundador de Área Comercial Zona Monumental de Pontevedra. Finalmente, Rocío Luzán. Como estás, Rocío? Benvida. Moi ben. Moitas grazas. Tiña, además, moitísimo interese, porque non tiven aínda a oportunidade de contar coa túa presencia, así con algunha das túas colaboradoras, concretamente en algún debate anterior. Rocío pertence a unha familia de empresarios en Vilagarcía que están ben sellados ao mundo da bicicleta, digo ben, verdade? Sí. E, ademais, é a presidenta de área de Zona Berta, mellor dito, perdón, Zona Berta de Vilagarcía. E sabe moi ben, precisamente como Ernesto, da batalla, da pelexa cotidiana diaria cas grandes superficies e con os outros monstros que están en este momento a asolar o comercio de proximidade. Moitas grazas aos 4. Un titular de arranque, unha valoración inicial. Consideran, por exemplo, empezou con vostede, Anabel Gulías, que estamos a pasar un momento moi complicado do comercio de proximidade? Eu creo que máis que un momento complicado, un momento de transición, de transición do comercio de proximidade, de transición en moitos aspectos. E creo que o momento e as transicións poden ser ou problemas ou oportunidades. E así apostamos porque sexa unha oportunidade tamén dende o ámbito político, debemos afrontar estrategias reais, non? E non precisamente dende o municipal, que o municipal neste caso as competencias son limitadas, pero sí dende outros ámbitos, estrategias reais para evitar que o comercio de proximidade peche. Pero, insisto moito, reais, non de cara a galerías, sino medidas concretas, implementar cuestións básicas e cuestións que permitan a supervivencia do comercio de proximidade, si creemos no comercio de proximidade. Si non, dicímolo abertamente e apostamos por instalar superficies comerciais e apostamos por outro tipo de medidas, que noutro caso pois poden ser, para nós son incorrectas, pero pode haber xente que as respalde, non no noso caso. Ernesto Filgueira, a vosa percepción do momento ten que ser, supoño, diametral. Ou non, pero claro, a decisión que toma vostede e a súa familia é indicativa. Bueno, a decisión tuve que tomala eu personalmente, porque son os que estou levando as riendas deste negocio, que acaba de cumprir 55 anos, e como podedes comprender, pois é complicado, non? Sobre todo cando ven de teu pai, que ainda está con razón, o sea, ainda, digamos, ainda rixe a súa cabeza, tratar de sacar adiante. A decisión foi moi difícil, levo uns meses, a verdad, para tomala. Estuve esperando, porque eu son unha persoa que a veces as decisións difíciles pois me costa un pouco tomalas, hai que dicilo, pero, bueno, vin cando xa cosa que non tiña solución, e, bueno, creo que, un pouco como dicía a concelleira, non? Eu creo que se queremos ter unhas cidades habitables, unhas cidades saudables, unhas cidades con vida, hai que darse conta de que hai que facer un cambio na estrategia.
a min, ainda o dixen aí atrás, nos medios de comunicación, aquí só parece que houve crisis do ladrillo, do naval e dos sectores, así moi, por exemplo, do automóvil. Eu creo que hai moitos outros sectores do comercio de proximidade, ese comercio que fai moita cidade, que fai moito emprego, que fai moita vida nesas cidades, nesas vilas, de que pouco se fixo. O sea, pouco se fixo porque a liberalización e moitas outras medidas que se fixeron, que sempre son manexadas por grandes grupos de presión, pois eu creo que están perxudicando moito esas cidades. E iso que a vila de Pontevedra ou a cidade de Pontevedra, pois, bueno, desde fai uns anos apostou por outro tipo de negocio, pero aínda así non é suficiente. Hai que, outros estamentos teñen que darse conta de que están facendo bastante mal. É evidente que vendemos marca, neste caso, por exemplo, vendemos claramente unha marca que é modelo de cidade en Pontevedra, Sí. pero claro, efectivamente, hai necesidade de políticas de apoio que non son ten que sair do Concello, da Administración Municipal. Supoño que en Vilagarcía, de algún xeito, está a pasar algo semellante, precisamente porque tamén Vilagarcía apostou por unha mellora da calidade da cidade, por unha mellora do modelo de cidade, e iso, en principio, é un excelente aliado do comercio de proximidade, pero claro, de repente chegan os monstruos, non? Claro, é que, a ver, evidentemente, o Axuntamento, neste caso o Concello, non ten capacidade suficiente para que todas esas necesidades que temos a chegar ao comercio a lograr subsistir. Non, simplemente sí que é unha axuda importante, evidentemente, porque o cambio que está sufrindo, a transformación que está sufrindo en Vilagarcía, no sentido mesmo que Pontevedra, máis peatonalizacións, moito máis acceso, máis paseos, máis proximidade da xente ao comercio, sí que evidentemente fai que o comercio pois repunte, pero non é suficiente, quero dicir, dende outros estamentos é casi imprescindible, o sea que nós moitas veces queremos, se falamos de Europa, nós pois queremos que as normas sexan europeas, pero nós temos que darnos conta que nós somos diferentes, que temos pois diferencias co resto, non? Entonces esas diferencias sí que as hai que reflexar tanto nas axudas como en temas de leis, de legislación, de legislación, claro, sobre todo, que ahora mesmo pois a nos está nos perxudicando, pero claramente. Claro, é un tema que quero poñer en riba da metafórica mesa de debate, precisamente, a desregulación, que é un tema, verdad, parece que bastante delicado. Para rematar, para esgotar esta primeira rolda de intervencións, Pablo Fernández, ti, dende a perspectiva dos xoves empresarios, dun emprendedor que, ademais, manexas moi ben as redes, estás a ver que temos, ademais, un problema probablemente de, como decía Anabel, de capacidade de ser quen, de afrontar precisamente retos que poñen a proba unha vez máis a capacidade de supervivencia do comercio de proximidade? Sí, eu creo que sí. Como decía Anabel, estamos nunha época de cambio, producido precisamente polo que tes ti na man, ¿no? Claro. Unha época de cambio social, non é só no comercio. Eu creo que é a nivel social, ¿no? Cada vez estes cambios prodúcese máis rápido, o que antes tardábamos 100 anos en evolucionar, hoxe estamos evolucionando en 5 anos, nun ano ou en meses, non? Eu creo que o comercio local, comparto con Anabel a postura de que pode estar ante unha oportunidade. Eu creo que estes retos hai que enfocalos como unha oportunidade para diferenciarse, para medrar, para buscar un nicho novo de mercado, para actualizarse, e máis que un problema. Está claro que todo cambio social ten os seus problemas, e salir do círculo de confort non lle gusta a nadie e cóstanos a todos, non? Eu creo que hai que intentar dar ese paso, e creo que se van a abrir moitas oportunidades para o comercio local. Ben, imos ver algunos datos que son moi chamativos. Hai uns días publicábanse, por exemplo, un informe da Voz de Galicia que decía: cada día pechan 3 tendas en Galicia e danse de baixa 3 autónomos cada día en Galicia. Cífrase en 1.100, máis de 1.000, 1.100. Os establecementos comerciais galegos que baixaron a persiana durante 2017. Estímase que son perto de 400 os que pecharon entre xaneiro e febreiro. Datos, sen dúbida, negativos que, en cambio, contrastan con un dato que tamén é certo, que durante o ano 2017 as ventas do comercio de proximidade repuntaron por veces incluso 3-4%, aínda que a media final do ano estivera por debaixo do 2%. É chocante, non? É contradictorio. As cifras do porcentaxe non me lo creo.
No me lo creo ni harto de vino, como se dice en el argot. Non me lo creo. Pero bueno, esas son outras cifras de estadísticas que fan por aí. O dos pechos do negocio, sí. Sí, porque, home, a miña empresa é visitada por comerciais que recorren, mira o que che vou a dicir, antes un comercial do noso sector recorría a provincias de Ourense e Pontevedra. Imagínate a cantidad de establecementos que había. Hoxe recorren toda Galicia, toda Asturias, algúns chegan a Cantabria, algúns collen Zamora, León, de Castilla-León. O sea, eso é verídico en casi todos os establecementos do noso sector, que é o textil. Con eso quero deixar claro de que non me creo esas cifras de aumento de ventas. O que sí, eu vexo que é prexudicial é que se está concentrando o poder económico en menos mans. O sea, eu sempre digo, estou no dicindo, xa o digo fai uns meses, isto vai acabar sendo un negocio de 10 empresas. Con súas variantes, con súas modificacións, con súas estilos, con sus precios, con sus ofertas, con lo que quieran. 10 empresas. E o tema de internet, que dicía Pablo, que, bueno, que tamén é importante, eu teño un fillo que traballa deso en Lima, en Perú. Eu fai anos que lle preguntei a Alex, por que non me faz unha página para vender en internet? Porque eu fun a cursos de todo isto e todo o mundo me decía que online. E palabras textuales de chaval que traballa deso. Leva ali 5 anos traballando deso. No pierdas el tiempo porque los individuales no tenían nada que hacer con este tema. Por el tema de la logística, tú no eres capaz de competir. Ti non podes estar aberto 24 horas ao día. O tema do estocase, o tema de todas as devoluciones, de las ventas, de recoller os produtos nas tiendas. Indouse a mediodía. Un gran empresario, non quero dicir o nome porque xa é bastante grande, como xa é bastante grande, xa ten bastante publicidade, pois ainda diso, non? De que está ainda mellorando o tema do online, porque claro, sabe que lle vai ben, o sea, as grandes cadenas, medrou un 48%, sí, estamos a falar do mesmo, non? Escoitei no hora, as 3 da tarde. Un da Coruña, as 3 menos cuarto da tarde, bueno, entendes? O sea que, bueno, de que non me creo esas cifras, a verdade non me las creo. Non me las creo e aparte que se está concentrando todo en menos mans. Entonces, en proporción de calidad de emprego, de conseguir máis emprego en menos metros cuadrados, o sea, é que é moi variado, ¿no? Eso é a miña... Sí, está aberto o debate, por suposto. Unha matización. Cando eu falaba dunha oportunidade, non me refiro a unha oportunidade para o comercio local, porque, ollo, non vamos aínda por riba a cargarlle o comercio local a necesidade de modernizarse sin axudas, sin estructuras e sin regular a competición que ten por detrás, non? Falo de oportunidade para reivindicar dereitos e para reivindicar logros comerciales. E falo dunha oportunidade política para amosar que hai formas diferentes de xestionar, non? Está claro, e eu coincido coa diagnose que fai Ernesto, como íamos a pedir ao comercio de proximidade que compitan con empresas que teñen todo o seu favor, pero non todo a nivel económico ou empresarial, sino en todo un marco legal apropiado para que les fagan negocio, non? É dicir, cando ese gran empresario galego que non tributa en Galiza, non? Cando falamos dese que ese señor pensa en pechar unha tenda, oigan, é que entonces as relacións e os sistemas de producción están cambiando, non? E nesa flexibilidade que favorece uns poucos, non? E que os demais imos a rebufo, é cando temos que reivindicar certas medidas, e medidas reais de índole político. Eu, para min, creo que debemos ter clara esa oportunidade, pero non para cargar con máis deberes e máis obrigas o comercio local, senón para poñerllos a outros estamentos. A ver, é que eu tamén penso que ten razón Ernesto, que é moi difícil, porque sí, se fan cursos de internet, fanse cursos de venta online, pero realmente son efectivos. Eu teño páxina, teño Facebook, teño Instagram, non me compensa, porque para que realmente funcione, tiña que ter unha persona exclusivamente dedicada a atender eso. O sea, e claro, se tes unha persona dedicada a atender eso, ten que rendir, crear suficientemente para que esa persona poda ter o seu sueldo, pagar seguridade social, entón, realmente non é efectivo. E se eu non traballo con unha páxina miña propia, claro, si me agrupo a un centro de ventas, pero realmente o beneficio non o saco eu. O saca a central de compras que lle fago eu o seu traballo. O sea que... Quer dicir, o beneficio, en vez de ser un 30, pois en este caso é un 10. O sea que
non me compensa, non me compensa. Eu non considero que o comercio local teña que apostar por vender nestes tipos de plataformas de venta masiva, non creo que sea, excepto casos puntuais, non? Por exemplo, nos tiñamos agora empresarios novos, emprendedores que están facendo pois produtos de imaxe persoal personalizados, por exemplo, calcetins ou pañuelos, ou, bueno, pois pode ser unha boa plataforma para abrirlle un abanico de mercado moito maior. O que sí, o comercio local ten que renovar o seu escaparate. O seu escaparate hoxe en día non é a fachada do seu negocio. O seu escaparate é ter unha página web, ter redes sociales. O seu escaparate é que cando eu queira ir a comprar unha bicicleta hasta por Vila García, o primeiro que fago é tendas de bicicletas. Se non me sales no Google Maps, non te vou a localizar. O sea, se ti invertes 6.000, 10.000 euros en renovar a fachada do teu negocio, tes que invertir 1.000 en renovar a fachada que está aquí, porque ao final o consumidor, hoxe en día entramos todos por aquí. Como pode, Pablo, seguimos contigo, como poden comercios clásicos establecidos de hai moitísimos anos, como a familia de Rocío ou a familia de Ernesto, competir contra bestias pardas, contra superplataformas como Amazon, Alibaba e demais, que ademais de que en materia de prezos van moi baxiños, ademais es que están abertos 24 horas ao día. Non hai festivos, non hai descansos, non hai nada, están constantemente na loita. E como se pode combatir contra Está iso? claro que con precio non vas a poder competir, Claro, por tanto, eso é imposible. Eu creo que o que tens que competir é co servicio, é co produto. Eu creo que o servicio, por exemplo, tendas de bicicletas. Eu son un consumidor de bicicletas e dos accesorios moi habitual, de miles de euros ao ano. Entonces, eu move nun mundo especializado de bicicletas. Falábamos antes de entrar no plató. O Decathlon. Afecta o mundo das bicicletas? Ao revés. Eu creo que o potencia, eu creo que o Decathlon dalle unha entrada ao público xeral a coñecer o mundo da bicicleta. Eu falaba con tiendas especializadas de Pontevedra, que nos últimos anos hemos visto como han aberto moitísima tenda de bicicleta en Pontevedra, e dicíame, ao revés, eu estou encantado co Decathlon. Porque fan iniciación. Claro, fan iniciación a un precio moi económico, despois esa xente que inicia no Decathlon, cando quere un produto de calidade, un produto bo, onde vai? A unha tienda especializada. Eu vou a miña tienda de bicicletas, teño o meu taller mecánico, aconsellame ao mecánico porque foi un escorredor e sabe do que eu falo, pregúntelle, é un servicio especializado do produto que eu quero comprar. Por exemplo, barberías. Cantas barberías estamos abrindo agora? Fai 10 anos era imposible pensar, alguén che pregunta, oye, vou emprender unha barbería? Nin loco. Hoxe en día, cantas barberías hai abertas en Pontevedra? Quizá o problema está aberto, sí, pero por engadir unha cousa. O problema xa para determinado tipo de comercio ou establecementos máis clásicos, claro. Ti como vendes bicicletas podes ter un arranxo, pero ti que vendes... Un comercio específico sí que é máis fácil. Quero decir, a ver, eu podo especializarme en un tipo de bici especial, en un modelo especial, en unha atención sobre todo especial no tema da reparación. É algo que non ofrecen, claro, evidentemente, internet, pero esta persona que ten unha tienda de textil que é máis fácil, moitísimo máis fácil que chegue a través de plataformas online, é moitísimo máis difícil competir con eso, porque evidentemente unha especialización nunha tienda textil ten que pasar moitísima xente por diante do teu establecemento para que sea funcione. A ver, en Barcelona hai unha tienda específica que vende solamente patos de goma. En Barcelona. A ver, pode funcionar en Barcelona, pero evidentemente en Vila García sería inviable, pero igual que eso... Por unha cuestión, non? É dicir, falamos da necesidade de que o comercio de proximidade se modernice, obvio, non? Calquera sector económico e tal, pero fan falta recursos económicos para iso, non? Entonces, o que non podemos, na línea que comentaba anteriormente, exixirse que se modernice sin que haxa menos presión de algún imposto indirecto que subiu desmesuradamente e que con esta bonanza económica non se baixa, non? Que un IVA
IVA dun 21%, e un imposto indirecto, non, que sufrimos todos. Porque temos recargo de equivalencia. Ou no tema das perruquerías, ou nos sistemas que tiñan antes, que o tema da subida do IVA pois desgracióunas completamente, a pesar de que abren barberías, unha da demanda precisamente é que ese imposto baixe. Ou outras cuestións, non? Pois o tema da ausencia de dereitos laborais que teñen os autónomos e as autónomas deste país. Ollo, nun país na que a estructura económica é de pequena e mediana empresa, é dicir, que é a forza productiva deste país, é dicir, que necesitamos regular. E unha vez tomadas esas medidas, pois sí me parece lóxico exixirlle o comercio local que se modernice e tal, porque está claro que tarefa de todos. E tamén exixirlle aos consumidores e as consumidoras que sexan conscientes de onde compran. Hasta aí todo de acordo, non? E creo que eso debe ser de xustiza. E logo outro tema, é dicir, as áreas comerciais grandes son verdadeiramente, eu creo que hai que dicilo con todas as letras, verdadeiros aniquiladores do comercio de proximidade. Vale, e iso está comprobado, porque incluso se depredan entre elas, que é unha cousa para ver en Compostela, onde ves como as cancelas se comeu área central e como os negocios pechan. Entonces, claro, é un truco moi goloso, non? Si me dices, porque eu sí que teño estado, non? En vamos a montar en Pontevedra o comercio X, oye, e vamos a llenar así de puestos de trabajo. E un caramelo moi goloso, claro, porque vas a crear puestos de traballo, pero que hai do coste de oportunidade? Cantos empregos vas a pechar? Entonces, claro, hai que poñer as cousas claras, e a mí me parece que Decathlon, ti sabes máis de bicis que a min, indubidablemente, non? Pero Decathlon ou un Decathlon ou unha área comercial deste estilo, home, flaco favor lle fai o comercio de proximidade en xeral, non creo que se inicien e despois vayamos a comprar, porque por esa regla de tres, o textil tamén temos aí grandes comercios que podían iniciar e logo comprar calidade e non pasou, me parece. Eu creo que é todo o contrario, eu creo que é un polo de atracción, ademais a xente hoxe en día, se non che van a comprar o Decathlon que non existe en Pontevedra, van che ir a Vigo, van che ir a Coruña. Se non che van ao Ikea, que van ao Porto, van a Coruña. O sea, eu non creo que sea... Eu estou de acordo que os centros comerciales aniquilan o comercio local da cidade, pero eu creo que o centro comercial especializado, como Decathlon, como Ikea, ou un de decoración, é un polo de atracción para a cidade. O sector textil, eu falaba a semana pasada, estaba na Universidade de Vigo con uns emprendedores, e dicíame un rapaz, que ele iba, un ingeniero industrial, que iba a facerse cargo do negocio da súa nai, o que lle deu de comer durante todos estes anos, que era, facían traxes de comunións. E dixenlle, como vas a facer eso? Sí, porque a miña nai tuvo a visión de fai 5 anos especializarse en traxes de comunión dun sector alto, de diseño personalizado, exclusivo. O sea, pero para eso tens que ter medios económicos para poder comprar eso. Bueno, non, creo. O que tens que dar é a clave do sector diferenciado. No, pero aparte que é un argumento, perdón, Rocío, un argumento moi pernicioso, porque, claro, temos un emprendedor e o emprendedor triunfa. Vale, pero temos un... Ou triunfou a súa nai ou quen sexa, pero temos un entre cantos. Entón, non podemos xustificar polo éxito dun emprendedor a supervivencia dun sector. É dicir, non todo o mundo ten que vivir de ideas maravillosas toda a vida, o que ten que vivir do seu traballo. E non lle podemos pedir a todo o mundo que teña unha idea xenial especializada nun nicho e nun sector, porque iso é moi complicado. Regular... É que é difícil que todas as tiendas de Villa García teñamos unha especialización tan, porque é imposible. Para iso hai que ter volumen de xente, para ter moita especialización. Eso por un lado. Segundo, eu unha queixa que estou notando de fai tempo, porque, bueno, non sei se escoitabades antes, fai uns anos, que o comercio textil, digo textil porque é o que máis controlo, pero, bueno, eu falo en xeral de comercio de proximidade ou de como quero chamar. De fai anos, por exemplo, das grandes marcas, están pasando tamén moi mal. E sabedes por qué? Porque cousa tan curiosa. Porque fan de probadores desas páxinas de internet que existen que están machacando. Claro. O sea, e hoxe, con el acceso del móvil, probadores, o sea, entran al probador e sacan a foto do artículo, modelo, color, a talla, todo isto. Entonces, está ben eso? Eu creo que non está ben. Despois, a capacidade de compra que teñen esas empresas é impresionante, porque teñen un volumen tan grande que el 99,9% de su mercancía está fabricada no estranxeiro. Hoxe hai moito comercio menor, comercio de proximidade, comercio individual, como queras chamar, que está, incluso, aumentaron as compras dentro de España. Por qué? Porque as capacidades de compra se reduciron. O volumen de compras. Ti ahora estás comprando menos que fai uns anos. Por eso, Eugenio, non me creo as cifras de que aumentou o comercio. Aumentaría en manos de algunos,
pero se lo ha sacado a otros, entendes? Y hay empresas grandes que con el tema online están preocupadas por el tema de online, y son grandes monstruos, una cadena de supermercados, que además leía otro día de que el monstruo el Amazon, se lo quiere cargar como sea, y va a atacar a Valencia, que es donde es su cuna de nacimiento, aunque sea perdiendo dinero. O sea, ¿tú crees que es normal? O sea, vienen a hacer negocio y a perder dinero, no lo entiendo. O sea, lo que pasa es que son especuladores, fondos buitres, fondos de inversión, me da igual cómo se llamen. Y todo eso se trama unos años antes. O sea, eso no empezó el otro día. Por eso dicen, al principio, que aquí el sector del comercio leva muchísimos máis anos que el boom de la construcción, y que el boom de los astilleros, y que el boom de los automóviles, porque aquí solo existen automóviles. ¿Canto dinero pon o Concello de Vigo e aledaños e la Xunta de Galicia e el Estado solo para manter unha empresa que é moi grande, que dá moita vida, que entendo que sí, que se chama PSA Citroën de Vigo? ¿Cuántos millones y millones y millones están metiendo continuamente? Porque si no se van, porque se deslocalizan. Ainda fai uns poucos días, unha empresa desas grandes de Coruña desmontou a súa tienda última que lle quedaba en Ferrol. Non lo entiendo tampouco. Tan gallego como é esa empresa. Ya, pero ti Non lo conta que os entiendo. Hai xeito de botarlle... E porque le perdía dinero. Hai xeito... Cantas empresas perderán diñeiro hoxe neste país? Cantas empresas? Yo es que hai cosas que non Hai entiendo. xeito de botarlle man a esas superestructuras, a esas grandes plataformas. É unha cuestión... Momentiño, solo un momentiño para a publicidade. Ernesto, agarda. De seguido. Entramos no segundo bloque deste Contrastes de hoxe. Salvemos o comercio de proximidade. Este o lema, o título que eleximos para convocar os nosos convidados, os nosos invitados de hoxe, que, lembro unha vez máis, son Anabel Gulías, Pablo Fernández, Ernesto Filgueira e Rocío Louzán. Estábamos a falar de como se pode botar man a esas plataformas online que son probablemente neste intre o máis grave dos problemas que ten o comercio de proximidade, pola competencia que supón a súa política de prezos e a súa permanente presencia, digamos, aberto ás 24 horas do día. E falaba vostede incluso de que unha desas plataformas, Amazon, creo, que se refería, pretende incluso plantar batalla, pelexa, a nada menos que unha firma moi importante do sector da alimentación de orixe valenciano. Hemos deixarlo aí, que todo o mundo é maior e entende perfectamente. Que pague publicidade. Bueno, non pasaría nada por decir Mercadona tampouco, pero bueno, é igual. Me dá igual. Dá igual. Hai algún xeito de botarlle man? Porque unha das cousas que reclama o comercio de proximidade, apuntou unha Rocío, seguro que de seguido terá que decir algo sobre particular, é recuperar certa regulación do sector. Porque estamos a monte, probablemente. Pode por aí estar a cousa? Es que mira, eu creo que o problema está aí. O problema trámase con anos anticipados. O sea, toda esa desregularización de los metros cuadrados, de más, menos, de los domingos, todo eso ven tramado desde fai anos. E todo eso, solo a única enfoque que teñen, hoxe dicía ese señor, o señor Roig, dicía que él non le compensa vir os domingos porque senón tiene que subir os precios. Grave error tamén, ¿no? Porque os ciudadanos precisamente non están moi sobrados de pasta, ¿no? Porque hai moita xente que sí, que se crean moitos postos de traballo, pero eses postos de traballo son en precario, son persoas que están traballando un día, 2, 3 como moito. Eu teño clientes que me mercaban antes máis mercancía, cando foi o apretón, porque o apretón reconozco que foi para todos, e sobre todo para min entender a clase media e media baixa, é onde está o apretón, que é quen consume en todos estes establecementos de proximidade. E estes días nos están demostrando na miña empresa. Xente que antes viña moito máis a menudo. Por que viña máis a menudo? Porque tiña máis condicións económicas. Serán xubilados, serán empresarios, serán traballadores, será o que sexa. Pero son xente que está apretando. E se non están sufrindo eles, porque o mellor teñen unha pensión inda digna, o mellor teñen que botar man dos seus fillos ou os netos, que só traballan 2 días a semana, ou un día, ou 3. Lóxicamente, eses sueldos son moito menores. Eso por un lado. E segundo, esta desregularización que se fixo, liberalización, todo isto é tramado, como dixen antes, para perxudicar ao máis pequeno. Aquí sempre é machacar ao pequeno. Entón, como non haya unha volta atrás, se van a dar conta cando estén as cidades desertas. Entendes? Van a estar desertas as cidades, os pueblos, el rural. Que está pasando no rural? Pois algo parecido. Había unha tendiña ali que medio vivía, pero daba un servicio a aqueles 4 veciños de ali.
E iso aguantaba ali unha población, aguantaba unha señora que era autónoma, que seguramente pagou autónomos toda a súa vida para poder ter unha pensión regularcita. Entón, non sei, eu creo que hai que cambiar de estrategia, entendes? Aparte, estou de acordo con Pablo e con todo o mundo, que hai que modernizarse, eu estou de acordo con todo eso. Preguntarlle aos transportistas o que están pasando con esas grandes cadenas. Canto ganan eses chavales que andan con súa furgoneta, poñen o gasoil, o seguro, as reparacións, poñen todo? Preguntarlle. Non entendo. Do sistema de producción, é dicir, o que antes era un sistema de producción X no que ti tiñas unha tenda de máis, son grandes naves nas que se concentra traballo, e traballo precario, que é moi importante dicilo, non é un traballo, non son empresas que, por certo, grandes empresas que suman beneficios astronómicos, e ese beneficio empresarial non repercute na calidade dos postos de traballo, e iso é moi importante, jolín. Entonces, eu estou de acordo con Ernesto, o problema do pequeno comercio é un problema estructural, e non un problema de modernización, non é un problema de que parece que os pequenos comerciantes non se queren poñer a modernizarse, pero todos cos que falo, coa xente coa que falo, e falo con moita xente, todos foron a cursos, todos veñen con ideas, todos son proposta e é mantendida. O que pasa é que, claro, como van a facer fronte, como van a competir con uns señores que che poñen o produto o día seguinte, produtos de €1? Como vai a ser rentable iso se efectivamente están vendendo esa mercancía? Pois difícil solución. E despois tamén hai un certo sector e un certo cliente que nos estamos despreocupando del, e penso que é moi importante, que é unha xente dunha idade media máis ben alta, que non nin quere, nin ten por que ter acceso nin a internet, nin lle gusta comprar online, e resulta que estamos perdendo comercios de proximidade e comercios, xa non digo tendas, pues, bueno, como textil, calzado, tal, sino incluso supermercados, que están facendo que esa xente non sepa nin onde mercar, porque que estamos facendo, alonxando dos centros todos os temas de comercio, que dicir, a ver, de feito, todas as grandes áreas están fora do casco urbano, porque non dentro do casco urbano, que sería ideal, porque, bueno, se ti fas un área comercial dentro do casco urbano, facilitas as compras, e incluso beneficioso. Nos fixemos a proposta dentro do noso concello que si, bueno, unha gran superficie que se quiso instalar en Vilagarcía fai pouco, o fixera dentro do casco urbano, con certo, achegándonos ao comercio de proximidade, pois estaría... Refírese vostede a que aterrou finalmente? Sí, bueno, aterrou, pero non exactamente como quería, non? Entre comillas, porque quiso facer un centro comercial e realmente un supermercado máis, o sea, non é máis que un supermercado. E, de feito, si, chegou tamén falando de, creo que eran 200 postos de traballo, e si, estuveron traballando, non 200, estuveron traballando a mitade do que propoñían, e agora xa votaron a mitade da mitade de que habían proposto. E incluso a xente que está traballando... Esa é a memoria, do proxecto, sempre é así, 200 postos de traballo. Realmente foron 100, e agora xa son 25, porque o resto pois traballa horas sueltas, 2 días a semana... Mira que grande esa tenda, 25 personas solo. No, bueno, non sei se son 25, pero quero dicir que, a ver, que decir, o tanto por cento de que iban a abrir, pois bueno, si iban a ser moitísimas. Ao final, consiguen pechar a 20 tendas de Vilagarcía. Como compensas esos postos de traballo que... Quería preguntarlle precisamente, porque vostede dixo hai poucos días que esta última campana de rebaixas fora moi mala. Probablemente unha das piores que vostede lembraba, non? Todos os anos que leva no comercio de proximidade. Ten moito que ver a recente chegada desa gran superficie? Non, en Vilagarcía non. Eu penso que tamén como apunta el o tema... En Pontevedra non hubo ese desembarco, e de agosto para cá, tela marinera, o que pasou. A ver, é que eu penso que o que di é tamén a falta de traballo pues do resto dos clientes e tal, evidentemente moita xente traballa horas sueltas, toda esa falta económica de cartos, pois a merma das pensións dos pensionistas, todo eso fai que repercuta, non? Pero, tamén influye, o sea, que dicir, se a xente vai gastar os cartos ali,
ese poucos euros que ten non os vai gastar noutro lado. E realmente ese beneficio é o que ela non queda na cidade. Eu, por exemplo, se necesito que me veñan a cambiar unha bombilla, reparar unha instalación, pois sí que vou a coller xente próxima a min, xente de Vilagarcía. Eles viñeron, desembarcaron, fixeron o seu traballo, xente toda de fora, xa está. Non hai máis, o sea, que quer dicir, non é solo eso, hai máis cousas, o sea, hai moitas máis cousas. En que este ano fora especialmente malo, terá que ver, pregunta para todos, o feito de que, por exemplo, acadou unha zona moi especial, o Black Friday, todo o que comporta ese tipo de campañas que supoñen un xeito de competencia sobre o comercio de proximidade completamente diferente ao que estaba acostumado. A ver, o que non se pode é vivir constantemente en rebaixas, descontos, liquidacións, Pero promocións. é que está a pasar. Pero é que, vamos a ver, este home, eu recordo que fai moitos anos que íbamos a Santiago a protestar pola nova lei de comercio, protestábamos, porque decíamos que eso nos iba... Era máis novo. Sí, tamén eu, pero... Na televisión, na radio, na prensa, verdad Pero que era así a ver, máis... protestábamos por eso, o sea, evidentemente non se pode estar vivindo constantemente rebaixas, porque, primeiro, acostumbras a xente a mercar sempre con descontos, que non é posible, porque ti o que queres... A ver, eu quero ganar cartos, porque para iso estou traballando, porque é un negocio. E os márgenes que temos non permiten ese tipo de promocións ou de ofertas. Eu sabes como eu chamaba, Eugenio? Eu, en plan coña, chamáballe Benres Negro. Negro. Entendes? Sí. Para, digamos, para fastidiar. Non era así. Pero que non é Benres Negro. Porque a mí todas esas campañas que están impuestas, porque ya ves que empezan un mes antes a quentar o bollo, un mes antes. Bueno, pois non sabedes o perxuízo que ten eso para todos os pequenos comercios, porque un mes antes a xente xa está esperando o que acaba de decir aquí o Rocío, entende? A ver, é que despois é moi triste o que está pasando. Mira, eu viña para aquí en coche e vin escoitando que nunha nunha gran superficie que hai por toda España, pois ahora mesmo están facendo unha promoción dun 20% en temas de running. Debe ser que pois empeza a temporada e non estou moi feita nese tema, pero bueno. Vamos a ver, as tendas de deportes non van a vender nin un só tenis, nin unha camiseta, nin nada, porque se ti podes mercar a un 20% as mesmas zapatillas que a tenda, entón ao final tens que poñela a un 20%, pero que o teu beneficio, que antes era un 50%, agora xa non é un 50%, é un 30%, porque tens que axustar márgenes e os gastos son maiores. E encima, tens que facer unha promoción dun 20%, entón que che queda un 10%. E quen sabe se esa gran superficie, esa cadena que di vostede non está a reaccionar dese xeito, precisamente por la competencia que a súa vez este a plantexar precisamente Amazon ou Alibaba, que, por exemplo, nese aspecto, nese eido do material deportivo, é bestial a política de prezos que ten. Claro, pero que entonces hai que regulalo de alguna maneira. Claro, volvemos ao que preguntaba anteriormente. Hai algún xeito de botarlle man a esas plataformas? Pablo? Anular ahora mesmo a nova lei de comercio que temos. Se acabou, borrala. Pareceme ben. A lei de comercio de Galicia. Sí. Regular neste país que estamos xa con exceso de regulación, a min pareceme ben. A min pareceme ben regular, sobre todo temas, por exemplo, de Alibaba, de tema de países asiáticos que entran mercancías sen pagar cero impostos. Aí sí que é imposible competir. Pero creo que hai que... Porque en esto das plataformas hai diferencias, hai clases e clases. Claro, Amazon, en teoría, pois ti todo o que compras estás pagando un IVA. Sí. Se compras a través de AliExpress ou Alibaba, por aí xa teño as miñas dúdas de que veña con imposto co IVA. Eu creo que o 90% non poden facelo porque, a ver, se ti podes comprar unha cousa a €1, é que é impensable que pagues un 20% de IVA como o resto do... Pero eu sigo apuntando ao que apunto desde o principio, diferenciación, servicio a medida do cliente, por exemplo, o running. Véseme a cabeza unha tenda moi coñecida aquí de Pontevedra de Riobo, que fai é darlle un servicio añadido ao cliente. Que fai? Fai quedadas para ir a correr. Ten duchas na tenda, quedan os domingos, os sábados, duchanse na tienda, toman algo, teñen unha pequena nevera, fan ali grupo. Que fai esa xente? Pero eso que lle obliga a ter que traballar os domingos.
Podelo facer. Claro. No caso de Víctor non traballa os domingos, Bueno, senón que pero ben, me vale o exemplo. Entonces vai á tenda de deportes que está ao lado de Víctor e fai o mesmo, e fai a outra, e vai o mesmo, e fai a outra, e vai a mesmo. E ti crees que Víctor non vai a notar a merma de clientes? Non é repartir as migajas? Que quero dicir? É que non podemos estar botándolle a responsabilidade a un emprendedor, oye, piensa algo, porque é que non é factible, non é real. E eu non estou, e ti sabes que eu defendo o renovarse ou morir. Non, é que o de emprendemento, e eu sabes que o defendo, e dende o Concello eu traballo moito co emprendemento, porque é unha vía e toda a historia. Ollo, pero coidado, é que estamos poñendo en man dos emprendedores todo o futuro económico dun país. Oiga, emprenda usted. Os empresarios toda a vida foron emprendedores, durante toda a súa vida. Hai emprendedores de 80 anos, Sí, claro que sí, Pablo, claro que sí, pero perdón unha segunda, pero que o pequeno comercio deste país está morrendo. Entonces, o pequeno comercio, o comercio de proximidade non lle pode decir, oiga, Ernesto, emprenda usted. Supoño que habrá dentro dos miles que están pechando, os que dicía antes Eugenio, que eran 1100 ou dixeche. Eu creo que son máis, pero bueno, son cifras que sempre, eu estou desacordo sempre con esas cifras. A mí, cando os medios me preguntades sempre polas cifras, nunca din cifras, porque eu non teño tempo para facer enquisas de teléfono e nada parecido. Eso por un lado. Segundo, a mí me dá tristeza cando vexo chavales novos, fillos de meus clientes, que queren emprender algo, un negocio, de calquer tipo, me dá igual, e llegan a papá financiamiento, que le dieron apoio fai uns anos, a fondo perdido, a mí non me dan ni un euro, e a mis hijos menos todavía, porque le piden la talla de la ropa interior de sus padres, de sus abuelos, y la finca y la casa hipotecada, para que le den una calderilla que el chaval, que a mí cuando me piden consello a mí na zona, sempre trato de animar a xente, entendes? Pero tamén lle digo, últimamente, que antes non era así, lle digo, pero ten cuidado porque ao mellor perdes todo, e ya non é o primer caso. E vienen con ideas que lo que acabas de decir tú, que hai chavales ou chavalas que traen unhas ideas que digo yo, chapó, pero claro, el problema es como está el momento, entendes? Y el papá banco y papá algunas cosas más, impuestos, cuidadito, como se van encima de la gente, como se van encima da xente que ten os menos medios. Tú debes un millón de euros y o sea, te ponen una alfombra de estas, una moqueta, y te reciben con aplausos. Tú como debas una calderilla, te van a por ti. Eso es lo que está pasando aquí, es otra desgracia, porque a mí me da pena, cuando teño visto en bancos chavales ou chavalas tratando de buscar un emprendedor, ainda fai pouco, nun banco moi grande, que é de color rojo, e resulta que estaba ali unha persona contándolle o proxecto que ti. Eu non sei se era un proxecto bo ou malo, eu estaba allí esperando a la cola, como teñen tanto personal ahora, entendes? Teñen tanto personal, tens que estar a cola. No meu comercio non pode estar a cola, como estés a cola, marchas, entendes? E soy tan digno como eles. E produzco emprego, son produzco consciente de que hai riqueza. eses casos. Ahora, hai que emprender con E cuidado, que le pedía de todo a aquella chavala, le pedían de todo. O sea, eso es vergonzoso. Ernesto, nos pola nosa porta... Hubo lei de emprendemento e hubo... O sea, pola nosa porta entran todos os días emprendedores. Sei que estáis facendo unha labor boa, pero o problema non sodes vos, o problema é arriba. Que porcentaje deles veñen cun plan de negocio? O sea, un empresario ten que ter un factor de riesgo moi alto. Eso xa o sabe desde que toma a iniciativa. Ti eres empresario. Entonces, ti se queres emprender, ti intenta emprender con as menores mochilas posibles. Planifica, non te botas a piscina se sabes se hai auga. E non me digas que non hai axudas, que non hai, porque incluso hai burbulla de emprendemento. Quería precisamente preguntar sobre ese particular, Pablo. Probablemente tivemos, non sei se aínda temos, un problema precisamente de exceso de autoemprego e de emprendedores, precisamente motivado pola tremenda crise económica que en un momento dado empuxa a moita xente a ter que autoempregarse e, por tanto, lanzarse á piscina descoñecida do emprendemento como autónomos e logo, claro, ao principio está moi ben porque tarifa plana. Pero cando a tarifa plana remata, pero mira, enfrentaste a cuota mensual. Os que estamos de atrás... Pero é que é injusto, porque nos que levamos pagando 70 anos... Entendes? O sea... Os que temos emprego fixo, de anos, eu cheguei a ter 7 empregados na miña empresa. 7, comigo 7. É un momento que ainda hubo un autónomo, a maiores, que era meu pai ou miña nai, que foron por orden. Entendes?
a mí non me viña a tarifa esa de Seguridade Social cando me manda o asesor, e non hai tarifa plana para os que veñimos de atrás, que temos emprego fijo, cousa que ahora non hai ni un casi, porque, non sei, falan do 3% ou unha cousa así de risa, o sea, cuidadito, E despois tes outra cousa, yo non entiendo isto. E despois tes outra cousa, hai sectores, como por exemplo o meu, que está regulado precisamente por un convenio laboral como é o convenio do metal. A ver, que digo eu, que me parezco eu a Citroën. O sea, que meu empregado supóñeme uns costes infinitamente elevados para o que eu xenero, quero dicir. A ver, entonces eso sigo dicindo, dides que non hai, eu penso que non hai regulación, o sea, que non hai, o sea, tipo es... Que se pode facer regulación ad hoc para regular certas cuestións que agora mesmo eu falaba dunha oportunidade, unha flexibilidade. Esta flexibilidade sempre aproveita o grande, claro, esta flexibilidade, e mentras os demais ás veces quedamos mirando, non? Eu recordo os tratados estos de libre comercio que cando te enteras da película xa está todo vendido e ti quedaches mirando, porque non temos os mesmos mecanismos, tal. Apuntaba o tema das entidades financeiras, pois algunha responsabilidade tamén teñen as entidades financeiras en todo isto que está pasando, entidades que foron rescatadas con cartos públicos, é dicir, hai veces que son cuestións, é dicir, e esos cartos non era para favorecer o crédito, porque eu recordo que se vendeu para iso, non? Era para favorecer o crédito, para que a xente puidese tal. Estamos nunha época de bonanza económica, eu escoito nalgúns noticiarios, pois, oye, que vamos moi ben, que é maravilloso, pero no poder adquisitivo da xente non se nota. E se non aumentamos o poder adquisitivo das persoas, como vamos a estimular o comercio? É que eu outro día falaba unha cuestión, ás veces as cousas máis complexas teñen a explicación máis sinxela. Outra cousa que queiramos ver. Outra cousa que queiramos ver. Por que estamos neste contexto? Por unha crise sistémica, por unha crise estructural, por unha crise que non depende do pequeno. Pero hai formas de arranxalo e hai que poñelo en riba da mesa, onde están todos esos recursos públicos que non serviron para que o comercio funcione. Fai uns anos, cando foi o batacazo do ladrillo, porque aquí só foi o batacazo do ladrillo, de que había que cambiar o modelo económico del mundo, que tal? Escoitaches de falar algo máis? Eu xa escoitei, xa non escoitei nada máis. Outra cousa, que falamos do emprendedurismo, non? É dicir, aquí hai que emprender e toda a historia. Moi ben, pero eu quero recordar, e porque eu teño compañeiros e compañeiras da miña xeración que tiveron que emprender fora, fora, porque aquí non tiñan oportunidade. Triste. E iso é moi triste, porque falamos de emprendemento, falamos que hai que renovarse, pero aquí o país non pon a estructura necesaria para que se poida emprender. E falamos dun éxodo da xente da miña idade, mocidade, vale? Que se tivo que sacar as castañas do lume e irse por Europa, irse tal e emprender ali. E agora recollemos os frutos e vemos algunhas reportaxes fora, non? Pois nalgún xornal. Fulanito de tanto de Pontevedra que hizo fortuna en tal, e non se nos cae a cara de vergonza de non poñer neste país. Claro, home, evidentemente, pero non se nos cae na cara, pero as cifras de éxodo e as cifras de migración, pese que algunha ministra lle chamou mobilidade, están aí, claro, están aí. Entonces non teremos neste país as narices, non, de poñer as estructuras definitivas para que funcione. E despois hai outra cosa importante, ti, por exemplo, en sectores concretos, hai sectores concretos, non sei, non me gusta decir, pero hai sectores concretos que reciben axudas precisamente en temas cando hai algún tipo de problema. Agora mesmo, de setiembre a diciembre, creo que non choveu, pero bueno, absolutamente nada. E a campaña de inverno dos comercios, porque fixo incluso calor, moito calor en outubro, ou non, nadie mercou unha gabardina, nadie mercou unhas botas de agua, nadie mercou un paraguas, nadie mercou... Pero ti, se tuveses que pagar a mercancía, adiantaches esos cartos, pediches, cando vas a vendelo, que resulta que en rebaixas, non rebaixas, xa vendes en liquidación. Entón, que beneficios sacaches? É que incluso tes, bueno, pérdidas, evidentemente, pérdidas. Non somos un sector que, bueno, estamos aí, como nin recibimos axudas nese sentido nin nada, a nos non nos afecta a chuvia, non nos afecta o sol, non nos afecta...
a ver, cando chove seguido ahora mesmo, agora que está empezando a xente intentando vender xa o tema de verano, porque, bueno, xa estamos cambiando, tal, agora, temporal tras temporal. O sea, é que, claro, eso tamén nos afecta. Sí, pero a meteoroloxía certamente nesta tempada Pero a tivo meteoroloxía unha... é algo cíclico, non? Sí, Xa, tivo Hai unha anos que chegan importancia... máis tarde, hai anos que chegan xa, antes. pero é cíclico, pero, claro, pero resulta que é cíclico para todos os sectores, quere dicir, a xente que lle chove moito e lle arrasa vostede que debería probablemente axustarse o calendario de rebaixas ou o calendario digamos, de ofertas ás posibilidades ou ás circunstancias meteorolóxicas de cada intre? Algo deberíamos de facer, porque realmente a xente que comprou, xa che digo, roupa de inverno, é que non fixo frío, o sea, que realmente hasta diciembre non era necesario mercar roupa de inverno. Ti adiantaxe esos cartos porque agora mesmo a xente de textil e calzado está mercando a mercancía do inverno que ven. Pois xa pode vender este ano. No, porque está non a ten vendendo, ¿no? fabricada, Porque seguimos porque en claro, inverno. claro, chega é moi para- cómodo, Claro. sí, claro, no. Pero hai que As ter fábricas é certas moi roupas cómodo. que non chegaron, Claro, pero o problema é que ti estás mercando e as fábricas, claro, xa teñen comprado. O sea, E se tes que ten pagar vendido. proveedores e Mira, non tes uns ingresos que tiñas. Estes días, porque, bueno, sabes que desde que hai as novas tecnoloxías, que eu creo, o sea, non son usuario nin son tal, teño un fillo nese mundo, víveo, disfruta e traballa deso. Pero, bueno, eu dicindo eso, quero dicir de que para outras cousas son moi importantes, non? Entón, o tema da expansión das noticias, tanto de seas boas ou malas, é criminal, Sí. É criminal, Sí. O sea, lo puedo asegurar. Sí, sí. Eu teño proveedores de Galicia, do resto de España, e incluso tuven de algún de fora, de Alemania, de Portugal, tamén tuven algún tal. Como corren as noticias? Porque saben que xa vou a cerrar. Non sei, será por internet, WhatsApp, internet, por supuesto. redes sociales, bueno, todo este mundo. Bueno, pues, claro, yo cuando me llaman, coño, señor Filgueira, señor Ernesto, bueno, te tratan según como te conozcan, ¿no? Sí. Algunos los conoces personalmente porque estuvieron allí. A lo mejor un propietario de alguna empresa, porque, bueno, normalmente trabajas con empresas Sí, sí. medianas o pequeñas. Entonces, la tristeza que le da, ¿no? Y digo, yo a veces siempre le pregunto lo mismo, pero vamos a ver, me dice usted cómo está por ahí la cosa. Y me dice, está muy, no voy a decirlo porque esto es en público, este es un medio público, ¿no? Pero con J empieza. Entonces, quiere decir de que algo está pasando, entendes? Porque tamén escoitabas ou escoitas, no, es que Pontevedra, es que Villarcía, porque optaron por el sistema, no sé qué, no, es que el problema no es Pontevedra, ni Villarcía, ni Sevilla. El problema es que hay algo que está fallando en las estructuras. Hai para todos. Hai que estar. E son empresas que están moi preocupadas, o que dicen antes, os comerciais que están pasando ahora con vistas ao inverno, e algúns se levan a sorpresa, coño, despois de tantos años, temos casas comerciales que nos levan surtindo desde fai 55 anos, mira o que estou dicindo, Sí, sí. Quedan poucas, porque tamén eles tamén está pasando mal, Entonces, claro, cada vez tienen menos sitios donde tocar, menos donde vender, porque las cadenas no les compran a estes señores. No. Entonces, eso non estará perxudicando o tecido de fabricación. En eso, mira, os portugueses, curiosamente, que a veces témolos así como, non sabes, que van detrás, pois a veces son máis espabilados que nós. Imos a publicidade e de seguido entramos no último bloque deste Contrastes de hoxe. Que se pode facer para salvar o noso comercio de proximidade? Estamos a falar de iso esta noite con cos nosos invitados, quería decir, perdón, que son, lembro unha vez máis, Anabel Gulías, Pablo Fernández, Ernesto Filgueira e Rocío Louzán. Estamos escoitando moitas consideracións e reflexións moi interesantes a propósito da situación que está a atravesar o comercio de proximidade, os rivais, os perigos, as posibilidades de arranxo, que non vexo que sexan moitas, nin vexo moito optimismo aquí na banda dos dous representantes comerciais, digamos, Ernesto Filgueira e Rocío Louzán. Vexo un pouquiño máis de optimismo, o cecais, esperanza en
certas fórmulas de arranxo ou de maridaxe cas novas tecnoloxías pola parte de Pablo Fernández. Quería voltar precisamente a ese aspecto. É dicir, está claro que o gran rival neste intre, ademais das grandes superficies comerciais, a desregulación do sector, están a ser as plataformas, e particularmente algunhas de venta por internet online. Decía antes, non quedou pechada esa posibilidade, Pablo. Que pode facer o comercio de proximidade para aliarse co rival, porque non pode con ele, é evidente. Que pode facer? Que pode facer un establecemento de textil, o que pode facer un establecemento de bicicletas, o que pode facer un establecemento de zapatos, por decir algo. O primeiro que hai que facer é abrir os ollos e intentar anticiparse ao que veña. Eu estome, non sei, imaginando fai 200 anos, cando chegou o primeiro trator ali ao rural galego, e os homiños que cobraban por labrar coas vacas, como mirarían, non? Pois parece que estamos vendo ese cambio social un pouco así, non? Queremos intentar evitalo, non pode ser, hai que intentar ser positivos e buscar solucións, non? Eu creo que as novas tendencias, a nova sociedade, a xente xoven, eu creo que cada vez lle dá máis valor o vintage, estamos vendo o que falábamos antes co tema das barberías, creo que o sector textil, eu creo que vai ter unha renovación moi a corto plazo, por exemplo, os camareiros, os cociñeiros de estrelas Michelins, ahora son estrelas da televisión, é un sector que repuntou nos últimos 10-15 anos brutalmente. Ahora xa vemos como na televisión estatal están salindo programas de textil. Eu creo que cada vez a xente busca máis esa prenda única, esa prenda diferenciadora, esa camisa que poña as miñas iniciais, ou esa prenda que só teña eu, ou ese, como falaba antes tamén, ese traxe de comunión que mo fabriquen a medida. Eu creo que por aí, por ese lado, vamos a encontrar unha salida para o sector comercial. Eu creo que hai que especializarse, renovarse, estar atentos aos novos tempos. Pensan vostedes que hai posibilidade de maridaxe ou non? O poder adquisitivo vai parejo con eso? Porque para todo eso, que ben dices, traxe de comunión de certo nivel, hai que tener taca-taca, e la taca-taca se gana trabajando, ou que eu sepa non hai outro, bueno, hai xente que rouba e valle ben, cuidado. Entonces, hai xente que ao mellor pois cobra comisións ou rouba ou fai esas cousas. Yo, o sea, Pablo, yo de verdad que te aprecio e quero velar por ti, pero eu vexo que o mundo está máis complicado que a teoría esa que temos algún, non? Porque eu, sinceramente, era tamén un pouco intuitivo, andaba así un poquinho nestas lerias así de un pouco de que hai que modernizarse, que hai que tal. Eu, persoalmente, e moitas persoas como min fixeron moitos esforzos, para un pequeno comercio, moitos esforzos. De feito, Ernesto, Centro Comercial Urbano Zona Monumental, como logo Zona Aberta, e outros exercicios de, digamos, de cohesión, de organización. Non vou a falar do meu pasado, eu só digo esforzos que se fixeron. Pero eu quero suliñar que supuxeron esforzos de renovación, supuxeron esforzos de organización, de chegar a xente, frente ao que viña, evidentemente, e de cambio de imaxe, moi positivo. O positivo que levo de todo isto é de haber feito moitos clientes, moitos amigos, e estes días me están demostrando moitos deles, entendes? E xente que cree en ti. Pero claro, moitas veces o que dicía antes, a merma do poder adquisitivo é moi importante, hasta empresarios. Estou escoitando, a veces, xefes, digamos, meus xefes, que moitas veces discrepo con eles, porque van en outra onda, pero a veces hai algúns que dicen algunhas verdades, non? E falan de que ten que ser urxente, porque é verdad que cambiaron as tendencias de consumo. Hai que reconocer todas estas lerias, hai que reconocelas. Pero o que está faltando é ese poder adquisitivo. Para poder ter un negocio, como ben dicía Pablo, exclusivo, dedicado, enfocado, o sea, eu entendo toda esa parte, pero eso é teoría tamén. E que a xente quere eso exclusivo a un precio básico. Porque non hai poder. É imposible, porque ademais, despois, mira, despois hai outra cousa. Cando funciona unha cousa, por exemplo, o tema das barberías, vale, cando funciona, a xente, como non sabe que facer, lánzase a abrir o primeiro que ve. E como ve que eso funciona, pois de repente hai 25 barberías. Tamén. Porque, é igual que textil, 3/4 o mesmo. En Vilagarcía pasou ca roupa de muller. Había un estilo, entre comillas, de roupa de muller que, bueno, que estaba funcionando, digamos. Bueno, pois de repente apareceron 20 tiendas con ese mesmo estilo de muller. Claro,
e que ahora mesmo pecharon 10. E o problema, eu coincido na especialización, na diferenciación, nos temas clásicos de modernización do comercio, de proximidade e demais. Sí, pero o problema é que non temos a base. É que como empezar a casa polo tellado. Ti non lle podes dicir a alguén que se especialice, que se diferencie, se non ten recursos. Ese debate está ben cando hai recursos e cando tes un cliente potencial. Porque efectivamente, ti citabas os estrellas Michelin. Quen se pode ir a permitir a cenar unha estrella Michelin? Claro, entonces... Eu si pudera iba todos os días, Claro, e eu tamén, e todo o mundo. Entonces, esa diferenciación e esa especialización necesita medios, necesita medios económicos, medios persoais e unha industria parella. Entón, eu creo que o problema clave non é que necesitemos especialización, necesitamos recursos. Tamén o problema será que apuntou precisamente Pablo, volvendo o de moita xente que tivo que arriscar os cartos que, por exemplo, dabanlle polo subsidio de desemprego reunilo, ou ben pedir créditos, ou ben gastar os seus aforros, en meterse precisamente a autónomos, a emprendedores, sin un plan de negocio. Claro, que probablemente o problema fundamental foi ese. Vendeuse moito, sobre todo desde as administracións, como a gran solución á crise. As franquicias, por exemplo, como a gran panacea. Sí, pero bueno, tamén tuvo algo, precisamente, algo positivo, ou do pouco positivo que tivo a crisis, é cambiar a imaxe do empresario, non? Porque eu entendo que antes da crisis ser empresario, os empresarios, por norma xeral, eran todos uns ladróns, e nadie quería ser empresario. Ti ibas á universidade e preguntabarlle a xente que estaba no último curso que quería facer ou acabar a carreira, e o 80% dicíache que ser funcionario. Agora parece que, bueno, o emprendemento, o empresariado, pois parece que gracias á crisis, pois a xente vai se concienciando e hai máis xente que quere ser empresario. Pero sí que é verdad que hubo unha burbulla de emprendemento e hubo moita xente que se reuniuse con ese emprendemento. E moita xente xove. Pero aí sí que ten razón, Pablo. Moitas é eso, que a xente non ve, pois bueno, chegas a Pontevedra, ves a cidade, a xente, en vez de buscar algo que realmente non haxa, no que podas, pois bueno, subsistir, non. Vai ao máis fácil, o que ve que funciona. Entonces, claro, sí, o primeiro e o segundo vai ben, pero cando xa chega o quinto ou o sexto, pois o que di ela, repártese o pastel e ao final os beneficios... Iso é unha autorregulación automática que fai o mercado. No, vamos a ver, no, vamos a ver, sí que se pode. Asesorando... Sí se pode, no, pero esa afirmación de la libre competencia do mercado é moito máis amplia e sabes que son marcos teóricos moi diferentes e pouco concretos, non? Pero a mí eso de deixalo o libre mercado tamén, non? Os xubilados tamén, el libre mercado, non? Que se adapten tamén os xubilados ao libre mercado, a lei de oferta e da demanda, non, verdad? Como regulas eso? Pois subindo ya a pensión os fago dos comercios. É moi difícil, é moi difícil regular unha cuestión. Nos dedicámonos a eso, a asesorar. Pero estamos falando de marcos completamente diferentes, de marcos teóricos diferentes, e non podemos misturar. Claro que nun sistema como este é moi difícil limitar o número de negocios, é que, claro, é imposible, vale, é totalmente imposible. O que estaría ben é que nun sistema como este as entidades financeiras pois tivesen na cabeza ou que se lles obligase de alguna forma a conceder créditos para emprendemento, precisamente, con un bo plan de negocio. Crees que ese é o problema? Eu creo que é un dos problemas, que non teñas unha liña de crédito e unha póliza de crédito. Cal é o problema para ti? A idea? Non, eu penso que é un pouco saber adaptarse. Ora, o que non podemos é botarlle a culpa. Eu creo que non podemos botarlle sempre a culpa ao goberno, sempre a culpa do sector bancario. Hai moita xente que emprende sen necesidade de acudir ao sector bancario. Hai moita xente que ten acudida. Coñeces moitos exemplos, sí. Eu non conozco a nadie. De verdad, que mira que coñezo exemplos de emprendemento, pero... Se teño que recomendar, eu recomendo que intenten emprender sen hipotecarse, sen acudir ao sector financiero. Eu non sei como emprendes sin... Home, pois o 80% dos nosos socios emprenden sin financiamento. Pois con ahorro, pois, home, na túa vida... Cos seus aforros. Os aforros. Bueno, os aforros da familia. É unha financiación. Aquí parece que o mal desto é todo o sector bancario. No, o sector bancario foi como foi, e roubaron e fixeron moito mal, pero tampouco creo que... Eso como artista do Banco de España, ¿no? Que había aquí muchos jubilados que habían comprado pisos. Claro, e as preferentes. Unha polémica desas. Tú crees que é normal? O venderle... Mira, outro día me deu pena bueno, sabedes que estou de presidente no mercantil, e hai ali unha persoa que tuvo un negocio en Pontevedra, un negocio importante. Ese señor, bueno, pois, no seu día, cobrou uns cartos por vender aquel local. Non sei se o vendeu, traspasou, non sei, bueno, algo, sacou un diñeiro.
e meteu-no nunha entidade, un fondo deses, unha historia deses. El señor non se acordou de cando vencía o tema, o produto ese, porque son produtos, porque venden como se foran produtos, e resulta que pasoulle un tempo, foi ali a cancelar porque lle fixo falta o diñeiro, e dixeron, non, es que agora non o podes sacar. Entendes? O sea, tú que es que é normal isto? Un jubilado unha cousiña. que gana, creo que 700 euros ao mes, imagínate. No, e unha cousiña. Como poden subsistir? Ernesto, decía... Unha persoa moi conocida de Pontevedra, por certo. Decía Pablo, 80% de persoas emprenden sin recurrir á póliza bancaria. Chico, eu non sei en AGE, de verdad, e me consta que algún caso pois pode ser así ou non. Pero estamos falando de xente moza que quere emprender, que ou teñen un nivel adquisitivo previo moi alto, ou eu, da miña xeración, co que tiña eu, o acabar a carreira e o que tiñan os meus pais, eu veño dunha familia humilde, eu non podería emprender. E eu creo que non é o meu caso illado. E xente que leva moito tempo traballando na privada, con condicións laborais, que non lle dan para aforrar, porque claro, estamos falando de ter capacidade de aforro cando non tes cartos casi para chegar a fin de mes. Pois é difícil emprender sin aval bancario. Eu, de verdad, que lo vexo un pouquiño é difícil emprender cando tes unha tienda que leva 75 anos traballando e agora mesmo vas a pedir unha hipoteca e che din que non. Non sei, Hipoteca? Sí, hipoteca. Digo hipoteca e digo o póliza de crédito. Claro, Dinche que non, que bueno, en vez de póliza de crédito casi mejor hipoteca. Vale. A ver, é que, vamos a ver, si traballaches durante... Pero tes que poñer a casa. Claro. Bueno, é que non me vale, solamente o negocio, claro. A casa máis o negocio. Pons o negocio, o a casa, Sí, arriscas a roupa interior, o dos meus pais, e dis, pero marido, vamos todo. a ver, pero de que me estás falando? Precisamente unha hipoteca, non sei, bueno, eu non fixen económicas, pero entendo que unha hipoteca, o que sustenta a hipoteca é precisamente o que hipotecas, non? Claro. Pois non, resulta que tes que hipotecar, hipotecar, al abuelo, a la abuela... O problema para ti, Pablo, é que moitas veces falla, como falábamos antes, un plan de, non hai unha idea clara, non hai un plan de negocio, non hai, por tanto, un concepto claro da idea que se quere plasmar en un emprendemento? Claro, eu creo que moito da clave do fracaso dos novos emprendedores din que 80% fracasan nos 5 primeiros anos, cerran, e non ter planificado todo o camiño que vas a recorrer. E despois, o que ti tes que facer primeiro é ter uns pequenos... Aforrar, sí, é difícil aforrar, pero se quere se pode. Ahora, ti o que non podes intentar é salir se sales da carreira, o primeiro que hai que facer é aprender. Incluso, se te podes ir fora, vaite fora. E aprende o que fan fora. E despois ven... Perverso, Como perverso? É moi perverso. Vaite fora, con que cartos? Vaite a traballar de que? Aforra con esos cartos. Vaite a Londres a aprender inglés, a traballar de au pair, que che pagan unha miseria, e con eso aforra, volvete aquí e emprende. É que, de verdade, é un país de piro. No meu círculo de amistades, moitos fan eso, Eu non dubido que no teu círculo de amizades o fagan, de verdade que non, pero quero dicir, as taxas que temos, as taxas económicas, non corroboran eso que ti dis. É dicir, o emprendemento é unha cuestión complexa, complicada, que depende de moitas cuestións, da idea de negocio, do financiamento, do entorno no que te manexes, dun contexto estructural, de moitas cousas. Non é a panacea, nin é a panacea ter unha idea de negocio brillante. Tampouco é, desgraciadamente, o gallá, non? Entonces, claro, jolín, para min a solución e para min a cuestión básica é que toda esta bonanza económica que parece que rebrota, non? Pois que teña o seu reflexo, que teña o seu correlato no comercio de proximidade, no emprendemento, con axudas, co que sexa. E os que xa estamos, tamén nos temos que ir a Londres a aprender inglés. No, pero non digo eso. Estábamos falando de emprender por primeira vez. Para aprender por primeira vez, tens que coñecer o sector no que vas a aprender. E como podes coñecer. Pero importante non só aprender por primeira vez, é manter o que xa temos. Sí, estou totalmente de acordo. Porque hai negocios de moito tempo que están pechando. Entonces, mesmo en Vilagarcía, esta semana pechou un que levaba casi 25 anos traballando. Unha persona que levaba 25 anos co seu negocio e pechou o sábado. A ver, precisamente o importante non é que abran 25 máis, sino que os que xa estamos manternos. É que iso é difícil. Claro, pero
A ver, eu estou de acordo con As Pablo marxes que son moita complicadas, xente... non? Que son estreitas. Claro, a Quere ver, decir. eu reconozco que sí que a xente abre, pero eu penso que abre por desesperación. Entonces, Sí. pois xa está, abre por Probablemente. desesperación e xa está. Eu non teño traballo e o primeiro que digo, bueno, pois mira, abro unha tienda e xa está. Sí, o pon un bar. Un bar. Sí, ou poño un bar, e xa está. E non pode ser. Sí que é verdade que hai que facer un estudio, saber exactamente os costes que che vai a costar, ter... E saber cal é o punto de inflexión. Hasta onde aí, podo chegar? claro. Hasta que punto digo eu cerro? Claro. Eso tes que telo claro, porque Claro, hai moita pero- xente que, bueno, vamos esperar un pouco máis, espera un pouco máis, e pides axuda e tal. Non pode ser. Pero- Eso hai que planificalo Pero todo. a maiores deso, eu penso que, o sea, que hai que buscar outro tipo de solucións. E para mí, o máis importante agora mesmo, a parte de regulación, por suposto, sigo dicindo, moita máis regulación, a parte de todo eso, entidades financeiras tamén importantísimo. Antes teías moitísimas máis axudas, era moito máis fácil achegarte, agora mesmo é que casi, xa te digo, vas con medo, con medo. Por certo, falaron en varias ocasións da regulación. É dicir, tivemos unha situación, un mercado moi regulado, e pouco a pouco foise desregulando, liberalizando, ata un extremo que consideran vostedes que é demasiado... Hasta o loco ese que está de presidente en Estados Unidos está voltándose atrás. Hasta o loco ese, que está loco, No, pero seriamente, Ernesto. Evidentemente, sí, está todo loco, pero é o problema dos norteamericanos de entrada, logo pode ser para os demais. No, pero que decir que hasta él está volvendo a regular certas cousas, Sí. porque ve que non funciona. Pero vostede cree que, por exemplo, Eu non ambos pido os eso, dous, non pido eso, pero ambos os claro. dous que están en entidades, ambos os tres, ambos no, os tres, que están en entidades empresariais representativas, con interlocución ante a Xunta de Galicia, etcétera. Creen vostedes que si chegan, por exemplo, o conselleiro Conde e falan de volver a regular o sector comercial, ten algún predicamento o que van a decir ou vai a darlle a risa porque precisamente vimos de outros tempos? Bueno, non sei, a mellor había que intentalo. Claro, Había que esa intentalo. é a miña pregunta. Dous, teñen moita presión dos que mandan. Os que mandan non son ni o señor Conde, ni o señor Feijóo, ni o señor Rajoy en Madrid. O sea, hai outras persoas que mandan por arriba. E son poucas, porque a mellor son así 10 persoas. A que a mí me dá risa porque o período con esa expansión, que precisamente é de tema económico, non? Moleo así casi todos os días, porque, bueno, como estou ali no mercantil, a veces boto un vistazo. E é increíble la cantidad de movidas que hai a nivel de esos grandes. Increíble. Que si uno hace una OPA sobre no sé quién, que si uno se une con no sé quién para comprar otra empresa, que si este se cabrea con aquel otro, que si este lo echan fuera del consejo. Quere decir vostede que os que manexan o tenderete económico neste país, que son 10, 20, non van permitir volver a un sistema económico regulado no comercio? Cando estallou a famosa crisis do ladrillo, eu escoitaba gurús, economistas, había de todos, ali falaba todo o mundo. Falaba de que había que cambiar el modelo económico, que había que cambiar o modelo do tal. E estamos igual? Cambiou algo? No. Botaron diñeiro solo nun lado, ou que? Pero Ernesto, deses gurús que falas, fai 10 anos, por exemplo, Amazon era un don nadie. Sí. O señor D'Arteixo, fai 40 anos, dedicabas a ir a Francia a plagiar modelos. Pois mira, A mellor 50 anos ou 45... Esa xente da que falas pode ser ti dentro de 10 anos. Viña pola tienda, que por certo facía unhas batas de casa moi malas. Viña pola tienda a vendelas a meu pai. Por eso te digo, ¿Sí? en mí onde chegou. Chegou a vender a teu pai a Amancio? Goa, batas Goa. Pois eso que demostra o cambio pode empezar en un. O sea, eu creo que a clave está no Era moitísimo máis fácil. Ele é moi listo, non? Eu digo porque hai xente no mundo moi lista, moi lista, emprendedora, tal. Pero ese señor, como outros señores que hai por aí arriba, tuveron que axudarlle a alguén. Con respeto, Claro. Tuvo que axudarlle a alguén. Que se alguén. encontrou a sí mesmo e tivo esa negocia, podía empezar a producir, xa non digo en Galicia, digo no Estado español, podía empezar a producir por aí. Digo, para ter ideas boas, digo, porque... Es que para min, cando, por exemplo, nas universidades o poñen como un exemplo de negocio e tal, eu a esa clase xa non iría nunca na miña vida, entendes? Porque fastidias a unos para favorecer a outros. O sea, ese señor que tiña toda a fabricación en Galicia en talleres, que mal vivían,
Porque eu tiño clientes daqui da zona da comarca de Pontevedra que traballaban para esa empresa. Fai anos, non agora, E era de risa o que lle cobraba, o que pagaban por confeccionar unha prenda, era de risa. Eso está ben no Beso. Por eso te digo que era moi listo, era un tipo espabilado, pero un tipo espabilado que machacou a moita xente polo camiño, entendes? O sea, eu tamén así son empresario de éxito e de renombre mundial, e soy el máis rico del mundo mundial, entendes? Bueno, hai que ver como crece Coruña e como crece o resto de Galicia. Hai que ver a potencia de influencia que ten Inditex en Coruña e como vai o resto Pois de Galicia. pregúntalle os de Ferrol. Sí, Coruña pregúntale vai a Ferrol. lanzada. Pregúntale a Ferrol. Coruña e o Están sector encantados. textil vai lanzado. E o comercio de E o sector proximidade, inmobiliario en Coruña vai lanzado. Sí, bueno, a ver, Pablo, eso dicilo estaría ben con algún dato, porque non vai lanzado. Sí, o comercio. No, dixen dixen inmobiliaria. Xa te iba a rebatir eu, porque... Claro, eu preguntaba polo comercio de Coruña, como vai? No, Claro, mal. como Moi vai? mal. Moi mal. Como vai? Moi Falei do mal. comercio de Coruña. Claro, Moi que- mal. Claro, é que quero dicir... Só sei que a influencia que ten Inditex no norte da comunidade galega é brutal. É moi positiva. Eso que estou dicindo na máis. Pois creo non creo que a comarca de claro. Ferrol sea unha delas. Non, sobre todo Ferrol cidade onde vai Pero a pechar digo a tenda. Ferrol e digo Coruña, sí, porque sí, toda a Coruña... área de influencia e demais, e eu non vexo ese efecto que ti ves, Sí, non? sí. Porque sería... Pablo, si un señor que é tan millonario, que lle quere a súa cidade ou a súa tal, eu nunca pecharía unhas tiendas como pechou no centro de Coruña. Esa levou todo para unha zona. E ti sabes que eso conleva de que destroza A morte Eso, comercial. sí. Rúa Barcelona de Coruña, Sí. Rúa Real e aledaños, porque se lo levou todo para unha zona, Sí. para un centro comercial das aforas e para unha zona en concreto, onde mercou varios locales, ¿no? O sea, a min, personalmente, unha persoa que está sobrado, porque cando anda susto, a mí se me vai mal, pecho, como me pasa a min, que esa decisión que eu tomei, personalmente, e o sabe xente daqui de Pontevedra, amigos, clientes e algunha persoa que está en postos dirixentes, costoume moito tamén porque creo nun proxecto de cidade, creo nun proxecto de comercio de proximidade, creo unha zona monumental rehabilitada como está, e creo moitas cousas, entendes? E me costou moito tamén por eso, aparte de por temas familiares, económicos, meus personais. Pero unha persoa que vai tan desobrado digo porque aí dicen os Sí. papéis que ten non sei cantos millóns de euros ou de edificios ou non sei que, e de puestos de traballo, o sea, eu non entendo eso. Porque aunque xa lo mantengo porque é mi ciudad natal, é mi ciudad onde me veo nacer o proxecto meu. O sea, yo lo entiendo así. Ahora, hai outra Claro, xente cada que vai un. por outros derroteros. Por eso digo, Una cuestión final para rematar. Perdón, Coidan- porque no pasa estoy absolutamente un poco- no pasa absolutamente nada, está perfecto. Cuestión final simplemente para rematar o debate. Coidan que hai futuro para o comercio de proximidade? Podemos ser optimistas? Empezo por vostede, Ernesto. Pois mira, se non hai cambios, como dixen ao principio, pero cambios con calado, non trapalladas, pode habelo. E creo en elo, e creo en eso, O sea, pero ten que haber cambios moi sustanciais, pero cambios de arriba. Non axudas para comprar un ordenador, ou para meterse unha página web que para tirar os cartos, nada máis. Rocío? Eu estou de acordo con el. Se os cambios non chegan rápido, e xa hai cambios importantes, e o que di el, cambios non solamente de axuntamentos que poden colaborar e que poden participar e que poden facer moitísimas máis campañas, teñen que ser cambios radicais, o sea, como os programas de televisión, pois igual, sería moi difícil. Non terá chegado o momento de que o comercio se organice se bote a rúa como fixeron os xubilados ou como fixeron as mulleres o 8 de marzo, por exemplo? Pregunto, A ver, Pode ser. é que encima somos... Pode ser. Que Sí, un algo hai sector que un pouco facer. difícil un de... pouco difícil de aunar. A ver, nos levamos moitísimos anos, tanto como traballando como eles no asociacionismo. E de realmente é complicado que a xente se dé conta que por el solo, é imposible facer campañas de publicidade como facemos en Zona Aberta ou como facemos, que é imposible. O sea, ti non podes chegar facer anuncios de televisión, anuncios de prensa, anuncios de radio, darlle premios aos clientes, fidelizar, facer tarxetas de fidelización, si non estamos unidos. Esa é a única maneira. E cando vamos a protestar,
E nós o sabemos en Vilagarcía porque se non protestáramos, se non estábamos aí, se non estuveramos dando o callo, teríamos un centro comercial nas aforas de Vilagarcía que faría que sería máis complicado que seguiríamos cas tiendas no centro, evidentemente. Entón, a única maneira é favorecer que a xente se una, que loite. Que pasa? Que cando levas moito tempo, pois cansa, é difícil. Pablo e Anabel, pechamos o debate. Hai esperanza, hai optimismo co comercio de proximidade? Seguro que hai esperanza, é unha época de oportunidades. Eu creo que o cambio, o salir da liña de confort ten que empezar por un mesmo. Estou de acordo que a unión fai a forza e eu creo que sería moi bo que o comercio local se unira un poquinho máis e fixera cousas en conxunto, por suposto con axudas da administración local, a administración autonómica e a administración estatal, pero eu creo que é unha época difícil, pero de oportunidades, e eu creo que mirala con positivismo. Pecha vostede, Anabel Bulías. Eu creo que o caos pode ser unha oportunidade para demandar un novo marco no que poidamos dignificar o comercio. E permíteme trasladarlle o agradecemento a Ernesto Filgueira por ser un pequeno empresario que dignificou o pequeno empresariado, que dignificou a cidade e que sin a súa axuda, como moitos máis comerciantes da zona monumental, un proxecto dunha cidade aberta e unha cidade modelo como Pontevedra non tería sido posible. Polo tanto, agradecemento incondicional e recoñecemento o que fixo o pequeno comercio por esta cidade. Moi ben, pois coido que todos nós e todos vostedes suscribimos as palabras de Anabel, personificadas no exemplo de Ernesto Filgueira, cuya participación hoxe ten para min, creo que para todos, un valor engadido moi importante, e por suposto para todos eses outros milleiros de comerciantes que tiveron que pechar, que tiveron que baixar a persiana. E agardemos que non teñan que moitos máis seguir ese camino. O final deste debate quere ser en positivo e quere ser en clave optimista, así que agardemos que sexa así. Moitísimas grazas aos 4 por estar aquí connosco e ata a vindeira semana aquí en Contrastes en Canal Rías Baixas. Boas noites.